A ver, a min co faladoriña que son, que me poñas un micrófono, ti non sabes o que fas, Manuel. Eu sempre busco o faladoiro, chamolle así, o faladoiro, e sempre busco prender a fogueira da sabedoría colectiva. Eu non teño as respostas, eu aquí formulo reflexións e preguntas, e o interesante para min é que entre todas as persoas presentes tezamos ou prendamos esa fogueira e contribuamos cada quen co seu anaquiño de sabedoría. O bonito para min deste proceso co libro é conectar con canta máis xente mellor e aprender moitísimo das persoas que veñen ás presentacións. O que propoño neste libro é un exercicio que convida á autorreflexión e que calquera cousa que fagas na vida, sexa no teu tempo de lecer ou no teu tempo laboral, digamos así, creo que o máis importante ou o máis esencial é conectar con outras persoas. Pero quero dicir que o feminismo é unha das bases do meu pensamento, non? Do meu pensamento crítico, da miña ollada do mundo, pois teño, digamos así, estes lentes de ver que obviamente fan que eu teña unha perspectiva feminista á hora de escribir e á hora de reflexionar tamén. Simplemente poñer as cartas en riba da mesa e dicir: e ti que pensas disto? Ou que che fai sentir isto? O libro é o que fai, convida, apela. Creo moito na comunidade, non? No compartir. Cando compartes, algo dentro de ti desperta. Conectas con outras persoas. Dentro de nós desexamos esa conexión. E creo que compartir en comunidade é moi curador, que sanda. Que o povo galego, pois, sempre se viu nesas, non? Migrando, sempre en movimento. Na miña familia, pois, hai moitas vivencias. Creo que por iso sempre conectei moito co tema, porque de algún xeito, claro, pasou pola miña familia e chegou a min, non? No meu ADN. A maioría de amizades que eu teño aquí son todas persoas migrantes. E aprendo moitísimo, moitísimo. Eu son super fan, super admiradora das persoas que se atreven a dar ese paso. E que eu sempre digo que os idiomas son unha chave directa ao corazón da persoa. Cando ti és capaz de usar o idioma da persoa que tes diante, chegas ao seu corazón dun xeito, sexa esta persoa consciente ou non, xa non te mira igual. Porque é o meu pequeno acto de revolucionario e a miña contribución á miña cultura e á miña lingua. Publicar en galego é dicir, sí que se pode, sí que é tan válido como calquera outro idioma. Expresar e conectar. Creo que serían as dúas palabras claves do meu percorrido vital. As artes son unha maneira fantástica de poder conectar contigo mesma, de poder expresarte, de poder conectar con outras persoas, e creo que falta moito iso nos plans de estudos oficiais, digamos así, da educación obrigatoria. Creo que falta moito ese espazo para aprender e ensinar dende a arte.